O Concello de Boiro estuda a construción dunha cidade deportiva en Barraña. O proxecto enmarcado no Pexón foi motivo da visita do presidente da Federación Galega de Fútbol ao campo municipal. Un complexo deportivo para o Club Deportivo Boiro é a nova aspiración de Concello e Club nas inmediacións de Barraña. Esta mañá recibiron a visita do presidente da Real Federación Galega de Fútbol, Pablo Prieto, para coñecer máis de preto a entidade e valorar a execución deste proxecto. Unha obra que para o goberno boirense deixaría as novas instalacións deportivas á altura do Boiro. Para leválas a cabo, dispoñen dunha ampla zona detrás do campo que debería, iso sí, adquirir o Concello. O recinto ten posibilidade de ampliarse. Dentro do Pexón temos unha zona na parte de atrás do campo de fútbol grande que está como zona dotacional deportiva. A nosa intención é facernos con esos terreos e facer un gran proxecto e un proxecto de, chamemos de cidade deportiva e ter instalacións municipais de fútbol centralizadas non só en Vistalegre, sino tamén aquí en Barraña, e para iso está aquí o presidente para explicarlle o proxecto que temos e traballar de man tamén da Federación e do Club Deportivo Boiro para que Boiro teña unhas boas instalacións e unhas instalacións acorde ao noso nivel deportivo que temos en Boiro, non? Un campo antigo que xa experimentou remodelacións e ampliacións nos últimos anos. Son instalacións municipais moi antiguas, aínda que é verdade que temos un lateral, unhas gradas novas de non fai moitos anos, pero a grada principal xa ten moitísimos anos e creo que é hora xa de empezar a traballar na mellora desta instalacións. Hasta agora se están facendo pequenos mantenimientos, pero creo que é o momento de facer unhas instalacións acorde ao nivel do Club Deportivo Boiro. Para tratar este novo proxecto, Club e Concello contaron coa presencia do presidente da Federación Galega de Fútbol, que salientou a labor de Boiro e do Goberno Municipal para a promoción do deporte. Proyecto histórico, un proyecto con mucha solera, y desde aquí y en nombre del equipo directivo de la Federación Gallega de Fútbol quiero felicitarte por estos últimos años que sé que fueron difíciles, pero que al final con esfuerzo y con la ayuda de todos pues lo sacasteis adelante. Felicitar también, alcalde, un poco por ese compromiso que tienes con el deporte y en este caso con el club de fútbol, el Club Boiro. Animarte a que sigas trabajando para que de alguna forma esta entidad con tanta solera pues siga creciendo y seguramente que esta categoría que ahora mismo tiene pues dentro de unos años pueda ser una categoría superior, con lo cual en nombre del equipo directivo de la Federación Gallega de Fútbol agradecerte ese compromiso que tienes. Pola parte do club amósanse entusiasmados con esta posible ampliación do complexo deportivo, a poder ser no curto ou medio prazo. A idea desta visita, insisto, aparte de que nos coñeza, é un pouco plantexarlle un proxecto que temos medianamente diseñado da man do Concello, que logo o alcalde falará un poquinho máis polo miúdo, dunha pequena reforma integral que temos pensado facer aquí en Barraña en medio corto prazo e, pois tamén queríamos, aproveitando a visita do noso presidente, pois tamén plantexarlle esa idea que temos previsto facer aquí nas instalacións de Barraña,